Eu neste libro non fixen tanto homenaxes a esos poetas que citaches antes, Blanca, senón máis ben tentei dialogar con eles. Falábanme e eu lles respondía. E un deles é Jaime Gil de Biedma, que é un poeta dunha grande intensidade. E para nos recintos onde se agochan a miseria e máis a loucura dos homes, quero deixar todo aquilo que nos impida vivir os dous en paz, como din que viven os que aman moito, paréntese, parafraseando a Jaime Gil de Biedma. E xa para rematar, este poema que lle gusta moito a Susi, entón teño que lelo, porque a mí tamén me gusta. E di así: quixen inventarte para non cruzar a raya que separa a soidade da loucura. E cando me decatei, inventárasme ti a min. E hasta aquí chegamos, eu creo que